Que tal, como están? Benvidos. Continuamos coas nosas entrevistas aos representantes políticos de Santiago. Pasaron esta semana os voceiros da oposición e hoxe imos falar coa concelleira do Goberno, coa concelleira de Facenda, con María Rozas, que nos acompaña aquí. Ademais, temos moito que falar porque esta mañá coñecemos o anteproxecto dos orzamentos para este 2016. María, benvida. Feliz ano, por certo. Igualmente, feliz ano. Pois comezamos este 2016 coñecendo ese anteproxecto que hai que dicir que era un documento moi agardado, xa levaba a oposición falando del moitos días, por fin xa o coñecemos. Temos que falar de 99 millóns e medio de orzamento, un pouco máis se incluímos as empresas municipais Tusa, Incolsa e o Auditorio. Comparaba vostede esta mañá na súa presentación co orzamento do ano pasado ou o que está aínda vixente, o orzamento do 2015. Non sei se é moi importante falar de cifras, de se é máis, se é menos. Que importancia ten neste caso a cifra global dos orzamentos? O que importa é a calidade, non a cantidade. Non é moi importante falar de cifras, non? Sobre todo cando esas cifras, como decíamos hoxe pola mañán, en comparación co ano pasado, non son unhas cifras realistas, non? O importante non é a cifra, o importante son os proxectos que levas. Nós temos un orzamento de Concello de 99.400.000 e pico euros, que vai na liña dos orzamentos da contía habitual no Concello de Santiago, un poquinho arriba, un poquinho abaixo. Máis importantes son os proxectos que engloba ese orzamento, non? Bueno, pois é un orzamento que se encaixa nun escenario máis complicado que o do ano anterior, máis complicado porque temos unha maior débeda, o plan de débeda que se aprobou no anterior goberno duplicaba a débeda este ano de amortizar, temos uns menores ingresos, entón é un escenario pois moito máis complicado, pero aínda así sí que neste orzamento marcamos o que para nós son as liñas estratégicas do goberno, non? A pesar de ter menos recursos, a pesar de ter que dirixir máis recursos á débeda e ter menos ingresos, pois incrementamos algunhas áreas que son para nós prioritarias. Incrementamos políticas sociais, área de gasto de benestar social, incrementamos emprego, tamén hai un incremento en emprego, nos plans de emprego locais, de emprego local, hai un incremento na área de igualdade, en torno á área de gasto de benestar social, o incremento en torno a un 20%, non? Se pasa de 6 millóns e pico a 8 millóns e pico en esta área de gasto. Por outro lado, hai tamén unha distribución diferente do gasto, destinamos tamén máis contía, como comentaba hoxe pola mañán, a medio rural, nesa aposta que defendimos durante toda a campaña electoral, durante estes 6 meses de goberno, dunha necesidade dun reequilibrio territorial en Santiago, non? De que os investimentos non vayan destinados sempre a determinadas zonas e que haxa un reequilibrio territorial. Entón, facemos unha aposta de investimento polo rural, pasando dun orzamento dun millón de euros que tiñan no 2015 cunha situación pois mellor porque tiñan máis ingresos e porque tiñan que destinar menos a débeda, pois pasamos dese millón de euros que tiña o rural no 2015 a 2 millóns, duplicamos no 2016. E por outra banda, apostamos por contratos de mantemento, apostamos por obras de mantemento que permitan que teñamos a cidade en boas condicións, as instalacións municipais, como poden ser as instalacións deportivas, tamén en boas condicións. Bueno, hai unha aposta por eses tres eixos, incorporando ademais peticións veciñais, incorporando tamén peticións da oposición que foron presentando durante estes meses a través de mocións de pleno. De onde quitamos? Pois quitamos, hai un recorte moi considerable en publicidade, hai un recorte tamén moi considerable nas partidas de protocolo, de actos representativos, en xeral nas outras partidas de gastos diversos, moitos deles a mellor non son superfluos, pero había que establecer prioridades e as nosas as tiñamos claras. Queríamos incrementar políticas sociais, queríamos incrementar liñas de emprego, queríamos incrementar igualdade, queríamos apostar por ese reequilibrio territorial e queríamos facernos aquel lema
que tiña o consorcio fai anos, non, de que pois manter e querer, e nos queremos querer a nosa cidade e tela en boas condicións de mantemento. Imos ir analizando algúns dos puntos que nos dicía, por exemplo, en políticas sociais, que poderíamos destacar, que accións están incluídas nese orzamento? Políticas sociais engloba unha ordenanza que ascende a 1,5 millón de euros, que ten dous obxectivos principales, ten máis, pero sobre todo dous obxectivos. Primeiro, unha ampliación das becas de comedores escolares, unha ampliación das axudas que se destinan a persoas en risco de exclusión social, non? Nese 1,5 millón. Despois temos outros incrementos noutras partidas, como pode ser a partida de servicios de dependencia, a partida de atención no fogar, que incrementa 340.000 euros. Incrementando esos 340.000 euros, conseguiríamos o obxectivo de que calquera persoa que está considerada como unha persoa dependiente do Concello de Santiago tiverá garantida pois, a prestación dun servizo, non? Tamén se incrementan convenios con diferentes asociacións sociais de Santiago que van a prestar pois, servizos sociais, como pode ser servizos de rúa, servizos de atención a persoas en situación de desafiuzamento, tanto dende servizos de prestación psicolóxica, de abogacía, de acompañamento. E hai tamén partidas para poñer en marcha ese plan de vivendas municipais, non, para persoas en risco de exclusión social. Por outro lado, cumplimos o noso compromiso programático de alcanzar o 0,2 do orzamento para políticas de cooperación ao desenvolvemento, que as partidas de cooperación ao desenvolvemento, de migración e inmigración, teñan polo menos o 0,2 do orzamento municipal, que é unha petición histórica das organizacións que se dedican á cooperación ao desenvolvemento. Incrementamos igualdade, hai políticas moi interesantes na área de igualdade, un plan de igualdade, unha campaña de sensibilización moi potente e a creación da Casa das Mulleres, que é unha demanda histórica do movemento feminista de Santiago. Pois moitas cuestións nese ámbito das políticas sociais que quizáis son máis o que se di accións. Se nos vamos a outros temas como infraestructuras ou actuacións, que poderíamos destacar? Vostede destacaba esa aposta polo rural. Que se vai facer no rural? Máis relacionado con temas de abastecemento, de asfaltado de pistas tamén. E víamos un pouco na presentación desta mañá que tamén moi enfocado ás parroquias do norte, que quizáis non sei se sexan as máis deficientes, pode decirlo así, non sei. Bueno, eu sí que creo que, o rural é difícil facer unha generalización, non? Seguro que se generalizamos, pois, dá lugar a equivocacións e a malos entendidos. Sí que é certo que hai unha aposta por aquelas zonas do rural onde teñen ao mellor uns servizos máis deficitarios, onde é necesaria unha pavimentación con urxencia, e de feito nas partidas de investimentos hai unha aposta por pavimentar moitas parroquias, moitas zonas de parroquias do rural norte. Tamén abastecemento de auga, como pode ser o da Sionlla. Hai unha aposta polo rural, é 1 millón de euros máis en investimento. Parte deles, ademais, vai a través de fondos da Deputación, que por primeira vez se destinan a maior parte deles no Concello de Santiago Rural, non? Pero non só miramos para o rural, hai investimentos que tamén consideramos que son prioritarios e necesarios para Santiago, como pode ser a reforma, a remodelación do pabillón polideportivo do CEIP Apóstol Santiago, que son 300.000 euros. Tamén hai partidas para ese proxecto de cidade que levamos dicindo moito tempo que é necesario e que queremos mostrar a nosa iniciativa política e a mostramos co orzamento do 2016 de aposta por esa cidade, por esa Compostela que queremos, non? A que me refiro? Pois refírome a partidas de case 700.000 euros en tema de expropiacións de terreo do SUN 37 e do SUN 38, que é o enlace da orbital.
Tamén hai unha partida contemplada para os terreos, para a expropiación de terreos para a estación intermodal, non? Eu penso que aí o Concello de Santiago pois estamos facendo os deberes, estamos facendo unha aposta cos nosos investimentos por un Santiago de futuro que queremos, por unha gran capital, non? E con eso de investimentos o estamos demostrando. Despois hai unha serie de obras, de investimentos, que a mellor non son gran contía, pero que sí que son moi importantes porque veñen de demandas veciñais, non? Hai, por exemplo, contemplado o investimento de facer un aparcamento na avenida de Ferrol, unha demanda do barrio de Conso. Hai tamén contemplado pois unha partida que está vinculada a fondos europeos para o cambio e investimento de Castrondouro. Hai tamén partidas relacionadas ca remodelación e reformas do río Sarela, Carmen de Baixo, hai partidas destinadas á creación de parques de xogos e a remodelacións de parques de xogos xa existentes, Pontepedriña, por poñer un exemplo, Galeras, que necesitan unha remodelación e que así non lo trasladaron ás diferentes asociacións de veciños. Entonces, eu creo que estes orzamentos son os orzamentos que con menos, que con pouco, pois son máis sociais, apostan polo emprego, recollen investimentos sobre todo que son necesarios e prioritarios para Santiago, non? Porque apostan primeiro por un modelo de cidade e por outro lado porque apostan polas demandas dos veciños de Santiago. Normalmente os veciños, cando falamos de orzamentos, pois un pregúntase de onde saen todos eses cartos que se orzamentan. Vostede mencionaba, por exemplo, fondos da Deputación, fondos europeos. Son fondos cos que se conta de maneira segura ou, por exemplo, estou pensando nesa estrategia de desenvolvemento urbano que se presentaba ou que se aprobaba outro día no Pleno, aínda ten que presentarse ese documento, presentouse ante o Ministerio, aínda ten que saberse se finalmente chegan eses fondos europeos, co cal non sei que parte pode ser máis segura e que parte de fondos pode estar un pouco máis dubidosa. E o que se podería ter que deixar fora finalmente, non sei. Sí, en todos os orzamentos, cando tes financiamento que veñen outras administracións, pois ao final depende de que ese financiamento saia adiante, non? Hai convenios que suelen ser máis ou menos regulares todos os anos, como poden ser os da Deputación, e hai outros que son novidosos e que tes posibilidades ou non. O tema dos fondos europeos, o tema do POX, que se aprobou o martes pasado no Pleno, que se enviou onte á Unión Europea, é unha especie de Urbana 2, non? Para poñerlle cara ao proxecto. E a verdade é que é un proxecto moi interesante e importante para Santiago porque supón un investimento en 5 anos moi importante en Santiago. Sería casi 2 millóns de euros no 2016 e máis de 4 millóns a partir do 2017. Moitos dos proxectos van vinculados a este financiamento que se non se tivera, pois habería que mirar de financiar con outro tipo de recursos ou recursos propios. Se houbera que renunciar a algo de todas as propostas, a que renunciarían e a que fixo non renunciaría o goberno? Ou sería unha decisión complicada? Ou habería o mellor que reorganizar? Habería que reorganizar. Eu teño máis claro o que non renunciaría. E, ademais, estou segura que a oposición non nos vai a pedir que renunciamos a eso, porque son propostas que son claras, que son un beneficio para a cidade, non? Teño claro que temos que incrementar considerablemente as políticas sociais, teño claro que debemos de ter un reequilibrio territorial e que as partidas de mantemento, incluso se puderamos, se tiveramos máis recursos propios, poderían ser moito máis grandes, non? Porque é unha necesidade que vemos todos os santiagueses e
todo é negociable, todo se pode dialogar, non? Ou case todo, onde mellor nos vemos unha prioridade, pois o mellor a oposición considera que hai outras prioridades e que determinados investimentos se poden pospoñer para 2017 ou para 2018. Nese sentido, estamos abertos ás achegas da oposición, a ese diálogo, e o documento é un documento aberto, que pode e espero que vai a sufrir e a ter cambios. Sabe vostede que a experiencia anterior que mencionan moitas veces dende a oposición, esas conversas que houbo para aprobar as ordenanzas fiscais, é algo recurrente, non, na oposición, pois que din que vostedes non estaban moi abertos ao diálogo, que foron complicadas esas negociacións, co cal eu pregunto, estas van ser unhas conversas realmente abertas? Que expectativas ten o goberno de cara a eses encontros que vai haber coa oposición e que saia adiante finalmente o documento? Supoño que queren que sexa o antes posible, non? Si marcamos un calendario para manter reunións periódicas coa oposición, 2 reunións por semana, a próxima a propusemos para o próximo luns, aínda que por motivos da senda dos membros da oposición, pois ao final pospúsose para o martes, pero a vontade do goberno, e así o transmitimos á oposición no calendario, son 2 reunións semanais para negociar, a parte das reunións que teñan os voceiros co alcalde, non? Para tamén comentar o proceso de diálogo e dos orzamentos. Nas ordenanzas houbo diálogo, realmente houbo. Eu espero que o resultado dos orzamentos sexa moi diferente, non? Que consigamos que a oposición comparta o noso proxecto. Eu penso que incluso cando a oposición analiza o noso orzamento de ingresos, pois decatarase da equivocación que cometeu cas ordenanzas, porque non é certo que haxa ingresos abundantes no Concello de Santiago para facer fronte aos gastos que ten o Concello de Santiago, non? Eso vese reflexado no noso orzamento de ingresos. Hai unha baixada de ingresos non só polo resultado das ordenanzas, non só por esa baixada de impostos, senón porque por outros motivos, primeiro, porque a mellor as estimacións que se fixeron anos anteriores eran estimacións excesivamente positivas, excesivamente optimistas. De feito, foi unha crítica da oposición ao orzamento do ano anterior, non? De que as estimacións eran excesivamente optimistas. Nos dámonos conta desto, porque de feito a recadación pois o demostra, e hai correccións nese sentido. E, por outro lado, en todo este proceso de elaboración dos orzamentos, démonos conta de que había graves erros nos orzamentos de ingresos. Por exemplo, había un ingreso de 2,5 millóns, que non é calderilla, que estaba duplicado. Estaba 2 veces no orzamento, non? Entonces, ese orzamento de ingresos está inflado 2,5 millóns de euros máis, que nos non temos. Non lle deu moito tempo aínda a oposición de facer grandes valoracións, posto que recibiron a documentación esta mañá, aínda teñen que analizar en profundidade, pero así nunha primeira ollada falaban, por exemplo, o PP dicía que eran moi pouco ambiciosos estes orzamentos, dende o BNG criticaban un pouco que finalmente non son nada participativos, que senón que son uns orzamentos feitos no despacho, e todos coincidían un pouco en que falta ese plan económico financeiro, que xa yo teñen recordado un montón de veces, por iso tamén lle pregunto en que punto está ese plan e cal é a necesidade, a importancia de telo, un pouco que pensa desas valoracións. Vamos deixar que beba un pouco María, que ademais estes días anda vostede coa garganta un pouco... Ando constipada, sí, teño un catarro que me está dando bastante a lata. Bueno, pois, falta de descanso, supoño. A ver se vai mellorando e nada, pois iso, que pensa destas primeiras impresións da oposición? O noso orzamento é ambicioso, pero é realista. O digo por contestar un pouco ese comentario do voceiro do Partido Popular, de Agustín Hernández. É un orzamento realista, non nos inventamos cousas, non temos investimentos vinculados á venta de terreos que finalmente nunca se venden e que os investimentos, por tanto, nunca se fan. Temos a demostración do que aconteceu no 2015, unha serie de investimentos que se lle dixo aos veciños e veciñas que se iban a facer a conta dunha venta de terreos, 1,6 millóns, do cal non se vendeu nada.
e os investimentos pois non se fixeron. Non é só a experiencia do 2015, se comprobamos o histórico do Concello de Santiago, cada vez que se pintou un orzamento, un investimento relacionado cunha venta de terreos, pois non tivo lugar, non? Son os orzamentos realistas. Non hai invencións, non hai partidas de fondos europeos que ao final pois non hai nada contundente nin firme, como podía ser o tema do Smartiago ano pasado, que se pintou 1,5 millón de ingresos e 1,5 millón de gastos, e a día de hoxe, que estamos no 2016, tampouco houve nin 100 euros de gastos nin ingresos. Son os orzamentos realistas e son os orzamentos ambiciosos, porque con menos facemos máis. Entón, eu non os calificaría de poucos ambiciosos. En relación ao comentario de que non son participativos, bueno, levamos 6 meses no goberno. Un proceso de participación, e así o explicamos cando fixemos ese pequeno piloto de orzamentos participativos en Mocidade, un proceso de participación real, uns orzamentos participativos reales requiren tempo, requiren implantación nas asociacións de veciños, nas asambleas de barrio. Sempre dixemos que faríamos un piloto para testar no 2015, para os orzamentos do 2016, e que durante o longo do exercicio do 2016 desenvolveríamos esos orzamentos participativos para o 2017. Se miramos exemplos de cidades onde fixeron orzamentos participativos, vemos que comenzaron para uns orzamentos do ano seguinte en marzo. Non había tempo material para facer uns orzamentos participativos, polo que se entende por un orzamento participativo da asamblea de barrio, etc. Pero eso non quita que estes orzamentos non sexan participados, porque durante estes 6 meses tivemos reunións con asociacións de veciños, con asociacións de entidades sociais, con asociacións feministas, con diferentes tipos de asociación, e as súas peticións, as súas suxerencias, moitas delas, as que pudemos, pois, están recollidas neste proxecto de orzamento, non? Ese plan financeiro finalmente estáse elaborando ou está rematado ou como está? Ese plan económico financiero se presentará cos orzamentos, como sempre dixemos, porque despois aí hubo unha equivocación que hubo quen dixestedes que ibades a presentar cas ordenanzas. Bueno, non ten moito sentido presentar un plan económico financiero con unhas ordenanzas que ao final poden variar os ingresos que ti tes que ter en conta cun plan económico financiero, non? O plan económico financiero estás a traballar cos servizos económicos, estáse depurando, e se presentará cos orzamentos, por suposto, porque non nos queda outro remedio, porque hai unha obriga legal, porque o Partido Popular incumpliu unha lei estatal posta polo Partido Popular, lei que eu non comparto, que é a lei de regla do gasto, que impide a unha administración local gastar só un poquinho máis que o ano anterior, e o Partido Popular a incumpliu, e o Goberno de Compostela Aberta, pois por obriga legal, ten que aprobar un plan económico financiero. Pois xa para rematar, que se nos vai o tempo, e só lle vou pedir unha palabra, porque estes días anteriores que tivemos aquí os voceiros dos partidos da oposición cualificaban os 6 meses do 2015 nos que gobernou Compostela Aberta. O BNG dicía que foi un desastre de goberno, o PSOE falaba dun goberno decepcionante e o PP dun goberno ausente. Así que quería eu que lle puxera vostede un cualificativo ao seu goberno. Un, solo. Bueno, deixolle algún máis. Como definiría o goberno en contraposición con estes adxetivos? Vale. Un goberno de cambio nas relacións veciñais, nas relacións cos veciños e veciñas de Santiago, un goberno de cambio nas relacións tamén propias dentro do Concello de Santiago, onde houbo que normalizar unha situación que era bastante penosa, resultado destes últimos anos, un goberno que é herdeiro dunha situación complicada, o estamos vendo, cada día case nos chega unha sentenza de centos miles de euros, levamos 5 por decisións de gobernos anteriores, é un goberno con moitas iniciativas novas e con moitas máis que queremos plantexar e que probablemente non se fixeron en anos. Ben, pois deixamos aí, polo tanto, esa definición do goberno. María, graciñas por estar aquí e que se mellore dese catarro. Gracias a ti. E nos volvemos na semana que ven con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.